Eu son Pilar Armesto Baliña. Levo no Cebreiro 50 anos ou máis, porque o sacerdote que había aquí naquel momento, que era Elías Baliña, viñan buscar a Sarria sendo moi pequeniña, cando non era nada. Debía ser bastante vivarracha e parece que lle gustaba que estuvera eu con eles. Entonces, desde aquel momento, fun crecendo, ao final caseime, fixen a miña familia e despois o Cebreiro pa min foi a ilusión da miña vida. Recordo cando viñen meus tíos, a familia achegada, dicíame: "Piliña, pero tú pa donde vas? Non che é mellor quedarte aquí por Sarria, non che é mellor a Lugo, non che é mellor noutro sitio?" Pe min non sería máis feliz en ningunha parte que fun aquí e que son. Estou encantada. Pois o camiño pe min significa prácticamente todo. Vivino e vivo, pero vivino moi intensamente nos anos de Elías Baliña, porque el tamén viviu polo camiño. Viviu, traballou e a súa vida foi entregada ao camiño. Nun principio, o primeiro que fixo foi a restauración do pueblo. No pueblo non había auga, non había luz, non había nada. Unhas pallozas daquela maneira, que a xente convivía cos animales. E despois, a través do Ministerio de Bellas Artes, fixeron edificacións novas e cambiaron aos propietarios das pallozas a palloza polas edificacións novas. E a xente nas edificacións novas estaba moi a gusto, pero tamén estaban a gusto na palloza, sentían ausencia da palloza. Pero pois fóronse acostumbrando, tiñan auga, tiñan baños, tiñan de todo, e as pallozas convirtiunas en museo, que de feito as pezas prácticamente todas que existen dentro dos museos do Cebreiro, son tres pallozas que están dedicadas ao museo, tres ou catro, e as pezas que están dentro foron recuperadas por el en pueblos que tiñan as pezas, e aí as deixou sin ámbito de lucro, sin interés e sin nada. Despois, claro, restaurou a iglesia tamén, que estaba caída, e logo pensaba de que forma, porque dicen que non había peregrinos, sempre houbo peregrinos, menos, pero sempre houbo. E eles queixábanse moito cando chegaban que se perdían e collían rutas que non eran as reales. E entonces el decía: de que forma poderei eu axudar pa que esta xente teña algo, un punto de mira pa continuar e non perderse? E coincidiu cas obras na carretera de Madrid-Coruña, pero a vella, moi antigua, que estaban pintando. Entonces el falaba cos ingenieros, cos arquitectos, e un día, pois, falando con eles, tal, e díxolles el: es que non sei de que forma facer, pa que sea unha cousa sinxela, que non coste moito e que sea útil. Entonces falaban da pintura. E eles dixéronlle que se lle sobraba unha poquita, que lle deixaban, que lle daban, pa que empezase. E así foi. Empezaron, terminaron a obra, quedou un poquito de pintura e déronlle. Despois a que fixo falta, pois foina comprando el. El movíase sin ningún tipo de subvención, ningún tipo de axuda, co seu coche particular, pois con nenos, con sobriños, con familiares, e desde Roncesvalles a Santiago, pois pintouna. Que pasaba? Que a pintaba nunha pedra, que ao mellor despois a xente cambiaba de posición, nun árbol que ao mellor talaban, e quedaba outra vez a confusión. Despois creáronse as asociacións do camiño, e en cada región, en cada provincia, en cada eso, pois había unha asociación e inventaron poñer uns mojones fijos no camiño. E eses mojones marcaban, tiñan unha concha e unha flecha e marcaban a distancia a Santiago. E aquelo foi moito máis fácil despois pa todos. Antes, eu recordo navidades. Que había peregrinos e que estaban con nós todo o día na hospedería San Giraldo, que estuvemos nós nela hasta fai poucos anos. Agora está habitada por franciscanos, que son os que levan o santuario. Pero eu creo que el axudou moito este movimento, eso. De feito, nun dos viaxes que fixo pa repasar a flecha, iba o meu marido Luís con el. En Roncesvalles parounos a policía e viu que levaban botes de pintura, que hacían con aquello, que estaban haciendo, e porque parece ser que naquel momento ETA identificábase con ese color en algunha cousa, en algún punto ou polo que fose. E el díxolles: "Non estoy haciendo nada malo, solamente estoy preparando una invasión". Y entonces siguieron hablando con los policías y tal, al final vieron que no tenían delito ninguno y los dejaron libres. Y como el camino se preparó de tal manera que todo el mundo cooperó a que se restaurarlo, a volverlo por sus lugares, porque en muchos sitios estaba perdido. Yo creo que eso fue el punto más importante de que la gente se animase. Luego, en el 93, la Xunta de Galicia, con el Xacobeo, pues también hizo muchísima promoción y la verdad que es que a partir del 93 es cuando más gente hay. Hay y habrá, me imagino. Quizás baje un poquito, que es mucho mejor para el peregrino y para los que estamos también, porque tienes otra atención, tienes más tiempo y puedes estar más con ellos y hay menos afluencia de gente. Pero como hay tantos caminos, la gente se reparte, y a mí eso no me parece que sea mala idea. La gente quiere conocer otros lugares, porque hay gente que hace el camino 20, 25, 30 veces, y después de tantas veces también le apetece conocer otros lugares. En un principio, el estado actual de O Cebreiro en los años 1900. Se ve que la gente que tenía pallozas y las conservaba, que estaban perfectas, pero el que no se preocupó por ellas, se ve cómo están las casas derruidas. Y de hecho, la muralla que se ve es la muralla del recinto de la iglesia, que estaba completamente destruida. Y luego fue cuando empezó la restauración con Elías Baliña y se convirtió en el estado actual que tiene el pueblo. Bueno. Igual, este é o final. No. Oh. Sí, no te preocupes, que yo luego corto ya. Vamos te pongo la foto por encima casi. Esta foto corresponde a la inauguración de la restauración de las pallozas. Se ve Elías Baliña con sotana, acompañado de autoridades, vecinos y gente que en aquel momento estaba en el lugar. Bien. Aquí tenemos otra foto en la que aparece Elías Baliña con los arquitectos que ayudaron a la restauración del pueblo, y en ese momento los está invitando a una queimada. Aquí tenemos una foto de tres peregrinas francesas en el año 1964. Se ve que eran peregrinas auténticas por el uniforme, porque el peregrino va más cómodo, con ropa de deporte, con calzado más adecuado, pero es una foto muy bonita, muy bonita. Y aquí tenemos una foto que decían que en invierno no había peregrinos. Se ve la nevada que había e que están entrando peregrinos en O Cebreiro. Así que se desmiente lo que en invierno no pasaban peregrinos, sí pasaban peregrinos. É cultural. A xente faise de outra maneira cando fai o camiño. Xente que ao mellor parece moi eso, cando leva 2 ou 3 días xa é outra persona, xa é diferente, ve a vida de outra maneira. É cultural moito porque hai moito monumento a visitar, convívese con moita xente de nacionalidades diferentes, de ideologías tamén diferentes, e iso axuda moito pois, tamén a enriquecer o conocemento dunha persona. Un impacto total, porque se non fose o camiño, moitos pueblos non existirían, porque non tiñan vida, non había. De feito, algúns quedaron sin xente e volvéronse a recuperar polo camiño, que se non fose o camiño non iría nadie a eles. E a consecuencia do camiño, pois todo o mundo que monta o negocio máis grande ou máis pequeno, pois vive del. Eu penso que é moi ben. Eu penso que ven dunha polo interés, porque viven delo, e doutra porque tamén che apetece conocer xente, tes amigos en todos os lados. Si vas a Francia tes amigos, si vas a Inglaterra tes amigos, si vas a Italia tes amigos. Entonces a todo o mundo lle interesa pois, ter e conservar tamén, porque si tú non tes un trato cordial con esa xente repite e desviarás a outro lado se non se encontra a gusto.